Un veciño do Valadouro con 100 anos mantén o seu carné de conducir vixente. Sacouno cando tiña 63 anos e a primeira. Hoxe o seu maior tesouro é o seu coche, un Renault 10, que non conduce por petición dos seus fillos, pero mellor é o ben que se conserva este home. A primeira vista e pola vitalidade que desprende, ninguén diría que Eduardo acaba de cumprir 100 anos. É o mestre de Recaré. Nesta aldea do Valadouro naceu e aquí exerceu a docencia durante case medio século. Non hai veciño na zona que non pasará pola súa escola. Din con home de poucos vicios, os únicos que ten é xogar a partida, o segredo para manterse en forma coa súa idade. Vicio non tengo ninguno. Non fumé nunca. Non bebo ni vino a la comida. Ni siquiera vino a la comida, ni nada, y me cuido bastante bien. Mostra da súa vitalidade é que con 63 anos sacaba o carné de conducir e a primeira. Daquela fíxose co seu maior tesouro, o seu Renault 10, o seu primeiro e único coche. Está impecable. Me lo compraban, porque además hay muy pocos coches de ese. Es un Renault 10, e Renault 10 hai moi pocos. Di que ten plenas facultades para porse diante do volante, pero que non o fai por petición dos fillos. Que nos dera chegar a esa idade como está este home?